O mercado galego da creatividade é unha marca, unha segunda marca que ten Creativas Galegas. Xa fai un ano que empezamos a rodar como Creativas Galegas e xa somos máis de 120 persoas ahora mismo no colectivo. Alargamos un pouco o plazo, este ano é durante un mes completo e incluso temos posibilidades de ampliar. Iremos vendo sobre a marcha, a ver como vai indo todo. Bueno, pois aquí estamos 22 marcas que deseñan ou fabrican aquí en Galicia. Esa é a principal característica da xente que vende aquí neste espacio. E temos desde textil, temos cerámica, cestería, xollería, temos cuadros, temos produtos gastronómicos, bueno, que teñen algo especial, como conservas ou obleas. E bueno, unha tienda colectiva é un concepto un pouco diferente que escapa da vida convencional e ao mesmo tempo tamén escapa do concepto de feira. E o que facemos aquí é facilitarnos entre os compañeiros, por exemplo, as quendas de traballo. Esa persoa pode estar ou ben un trafeiro producindo no seu taller ou deseñando o que faga e despois tamén pode compatibilizar coa súa vida persoal. É un pouco esa facilidade e esa necesidade que ten o creativo.